está connosco o seguinte candidato á alcaldía de Lousameo do Bloque Nacionalista Galego, Anxo Moledo. Boas noites, Anxo. Boas noites, Juan. Xa coñece o programa, como funciona, imos a tratar 4 bloques e imos comezar co de servizos sociais. Que medidas pretende o Bloque Nacionalista instalar en Lousame si xa é escollido domingo 26? Pois, ben, dentro do BNG consideramos que Lousame ten unha poboación moi avellentada e necesitamos ter un programa de servizos sociais. Para iso faremos programas de envellecemento activo. Faremos formación, sobradeiros, casente maior, con deportes, etc. Pero tamén consideramos que a xestión do centro de día ten que estar pasado a ser xestionado públicamente. Non pode estar xestionado de forma privada como está dotado agora, porque sabemos que Lousame a xente estuvo cotizando pola agraria e a xente ten unhas pensións moi pequenas e moi pobres. En estes momentos encontrase xente que está, para poder acceder ao centro de día ten que pagar ao mes 650 euros, 600 euros. Entón, dentro do BNG, creemos que o centro de día se xestione directamente dentro do concello ou senón metelo dentro do consorcio de centros de días de Galiza. Para os máis xóvenes, mozos e mozas, tendes algunha medida como axudas para o transporte público? Sí, claro. Para os máis xóvenes seguiremos apostando polo transporte público, polas axudas que se están dando, e incrementaremolas, pero tamén queremos facer un chamamento á cidadanía, porque nestes momentos o Colexio da Silva, do Cernadas de Castro, pasou a ter xornada única. Entón, encontramos con pequenos problemas que agora os pais non saben que facer cos rapaces dende polas tardes e a primeira hora da mañá. Co cal, levamos no noso programa propostas para ter os rapaces facer unha ludoteca para que nos podan estar ali, encargarnos deles xa dende o concello dende que salan da clase ata que os pais os podan ir a buscar ou un autobús os vai levando a cada quen ás súas casas. Tamén traemos, porque antes non dixemos, para xente maior tamén queremos crear unha residencia pública de ancians. Unha residencia pública de ancians porque encontrámonos estes días que fomos a repartir polas casas e xa antes, encontrámonos que a xente maior está desatendida. Está desatendida porque, unha, porque están sós, outras son maiores e non saben como tomar as pastillas, e non están ben aseadas, moita xente. Entón, o que queremos dentro do BNG é crear unha residencia pública para que toda esa xente que non ten recursos económicos suficientes e non ten con quen estar, pois poda estar en unha residencia pública. Por iso, ímola crear, que é un dos pilares básicos do noso programa e que creemos que é esencial para a vida. Ser maior significa tamén ter dignidade, non estar nas condicións que se está. E para iso tamén incrementaremos a axuda no fogar, que sabemos que temos unha lista de espera no concello de 3 anos, a cal se podía ver reducida se nestes momentos se estuvera cobrando toda a axuda do fogar da Deputación da Coruña. En relación ao emprego que ofrecedes para os vindeiros 4 anos, para asentar poboación, sabemos que Lousame perdeu poboación, sobre todo de idade moza, e cales son as medidas do Bloque Nacionalista? Pois, dende a medida do Bloque Nacionalista, temos varias medidas para a creación de tanto de poboación, que veña poboación para Lousame, como para crear emprego. A primeira para crear emprego pode ser, porque vamos a apostar, é polas empresas públicas. Crear empresas públicas para que a xente de Lousame poda traballar. Por exemplo, quitar a empresa que está nestes momentos limpando a casa do concello, que está limpando o colexo, que está limpando os locais sociais, etc. E fomentar unha cooperativa de xente de Lousame, de xente que está no paro en Lousame para poder traballar. Pero tamén queremos buscar un selo de calidad. Queremos buscar un selo de calidad para todos a xente de Lousame poda traballar na terra. Poda traballar, como se está vendo, en Portosín que viven do peixe azul, como en Noia que están vivendo do berberecho, en Padrón do Pemento, en Verín das Patacas e Mas da Castaña. Entón, en Lousame queremos traer a técnicos especialistas que axuden a xente a dicir que poden ou non plantar para buscar unha especialidade que se xa de Lousame e facer un selo de calidade. Arredor disto tamén traemos o noso programa a creación dun viveiro de empresas. Un viveiro de empresas que é necesario para a xente nova. Esa xente nova que ten que coller a maleta e marchar polas políticas do goberno popular. Esa migración exterior que chama o famoso migración exterior que chamou a señora Fátima Báñez no seu día, a xente toda nova que ten que marchar da súa casa, pois dentro do BNG teremos medidas para que a xente non teña que marchar. Para iso dotaremos ese viveiro de empresas con técnicos, con especialistas tamén, para que asesoren a nosa xuventude en que pode traballar, a fomentar unha empresa, a facer un currículum, etc. Ese son tamén outro pilar básico do noso programa. A xente nova que queremos que siga na terra e non quere marchar. E tamén, para esa xente nova, o que traemos é
para ascender a poboación e que non se marchen para concellos limítrofes, como está pasando en Noia, e cando fagan unha vivienda e lo usame xente de Noia ou xente do Son, como está pasando, que están facendo vivendas, pois traemos, queremos facer unha bonificación do 50% da licenza de obra para que saia máis barata, entón a xente se empadrone lo usame. Se empadrone porque a cambio desa bonificación o que faremos será, cando lle demos a célula de habitabilidade, o que faremos será poñerlle a bonificación. Entón, a cambio, eles teñen que estar empadronados no concello durante 10 anos. Gracias, imos agora co das infraestructuras. Cales son as medidas estrela do Bloque Nacionalista Galego para os vindeiros 4 anos a nivel de infraestructuras, tanto tamén no saneamento, algo importante nun concello como de Lousame? Bueno, pois saneamento, estamos a favor de a municipalización de servizos. Queremos fomentar o cooperativismo entre concellos. Isto que quere dicir? Que queremos que o Concello de Noia e o Concello de Lousame se xunten, por exemplo, co saneamento. Por exemplo, no saneamento en Tallara, por exemplo, o saneamento de Camboño. Facelo unha realidade, pero tamén o saneamento de Camboño pode ir ao parexo co saneamento de Miortos en Porto do Son, porque están as dúas poboacións, as dúas únicas poboacións están moi cerca. Dende o BNG queremos mancomunar servicios públicos. Entón, eso, apostaremos pola mancomunidade de servicios públicos cos concellos da contorna. Non queremos a fusión do Concello de Lousame co de Noia porque creemos que sería a morte de Lousame, pero sí queremos apostar pois que os servicios básicos estén municipalizados e estén fusionados cos concellos da contorna, para así poder aforrar custos e poder ter un bo saneamento, por exemplo, non como pasa todo agora, que vemos como temos fosas sépticas, por chamar de alguna forma, e estamos dando batallas coliformes aos ríos. Xa, por exemplo, no programa do Porto do Son de outro goberno, di que van vir a arreglarnos as fosas sépticas de Lousame. Iso non se pode permitir. Esa é unha disadez que, outra vez, ten o goberno do Partido Popular. Despois, tenemos un plan estrela que vamos a poñer en marcha o plan xeral. O plan xeral que está abandonado por este goberno do Partido Popular. Queremos, dunha vez por todas, que se faga realidad o chan industrial, poñer empresas a traballar en Lousame, pero tamén queremos facer poñer, por exemplo, placas solares no Monte Iroite, que xa está destinado para iso o plan xeral. Non queremos que sexa un dibuixo morto, como está sendo todo agora, e poñelo a cadar o plan xeral e poñelo na nova normativa, que non está, porque no 2016 entrou unha nova normativa, non está adaptado ao plan xeral, tendo maioría absoluta, non está adaptado ao plan xeral aínda, tendo maioría absoluta ao goberno popular. Pois non, seamos goberno, seamos oposición, porque se decían os veciños o día 26, faremos que eso sexa unha realidade, adaptar o plan xeral á nova normativa. Imos agora co último punto dos 4, o de cultura e deporte. Tanto por cultura, tanto por deporte, queremos coñecer as medidas que ofrece o Partido, o Bloque Nacionalista Galego para os vindeiros 4 anos, se non o sabe. Pois mira, queremos, dende o deporte, queremos fomentar o deporte base. Encontrámonos tamén con nenos pequenos estes días que non teñen un equipo onde xogar. Non teñen, os seus pais están traballando, os seus avós non os poden levar a Noia, por exemplo, a xogar a un equipo base. Pois dende o Lousame queremos dicirlle a todos esos pais e nais que crearemos equipos de deporte base, como pode ser o baloncesto, fútbol, etc. Se non xuntamos rapaces para que sexa fútbol 11, pois faremos fútbol sala. Pero os rapaces teñen que aprender e a crecer co deporte. Entón, eso será un dos pilares básicos. Non creemos que sexa nada máis o exame necesario ter fútbol. Creemos que hai que apostar por atletismo, por fútbol, por deportes tradicionais, por baloncesto, etc. Por aí tamén iremos. Despois, con cultura, pois en cultura temos varias cousas, como recuperar festas populares. Festas populares como son, pode ser a Romaría da Ponte de San Francisco, que antigamente se facía, non só a nivel de poñer a orquesta, sino volver a recuperar a comida popular que se facía no campo, ou volver a recuperar a festa de Fruime, ou volver a recuperar o entroido de Cruído, que era moi famoso antigamente e agora non se fai nada. Pero tamén queremos apostar pola conservación do patrimonio. En estes días vimos como a Voz de Galicia acaba de sacar que temos bens en perigo, como pode ser a ara galaico-romana de Lesende, que está posta na parede da sacristía, ou como pode ser a fábrica de papel de Fontán, que está a piques de desaparecer, ou como poden ser os cruceiros, como pode ser o caso do exemplo da Capela de Céis. Pondendo BNG, ainda que algún patrimonio sea privado, pois apostaremos por recuperalo. Apostaremos por que non se perda que é o noso símbolo de identidade como pobo e como cultura. Gracias, Anxo, pola intervención. Vai ter agora un minuto para dirixirse á veciñanza de Lousame e tamén aos espectadores para trasladarlle a confianza e para que aposten polo Bloque Nacionalista o vindeiro domingo.
Vale, pois dende o BNG consideramos que temos unha oportunidade histórica para poder cambiar o rumbo do goberno municipal. Podemos cambiar o rumbo do goberno municipal votando o BNG. Se votamos o BNG, estamos votando por un Lousame máis social, por un Lousame con infraestructuras e con un Lousame mellor. E recordarlle a todos os veciños que unha frase de Einstein, que loucura é facer unha vez tras outra o mesmo e esperar resultados distintos. Moitas gracias, Anxo, por acudir a Canal Barbanza a este programa especial Eleccións 26M. Vale, moitas gracias a vos por convidarnos. Ata aquí a intervención de Anxo Moledo do Bloque Nacionalista de Lousame. Unha pequena pausa e volvemos co último candidato a do Partido Popular, Teresa Villaverde.